pero a próxima semana, 23, 24, 25 de agosto, vais a celebrar o Festival de la Luz, que ten casi pechado o seu cartel. Non podo decir nada, pero creo que hai cousas que se van a anunciar así de última hora, como quen di, que a min personalmente fanme moitísima ilusión, pero non se pode dicir, porque mentras non se sepa, non se pode dicir, claro. Pero isto que está anunciado, creo que lles quedou un cartel curiosiño, un cartel curiosiño, un cartel moi variado, un cartel moi variado, hai que dicilo, con moitos estilos, con presencia de grupos cunha traxectoria xa moi considerable e tamén con artistas ou que están comezando ou que están empezando a despuntar e que pintan interesante, porque, joder, o primeiro día está guai, porque, joder, vedes aí Derby Motoretas, Burrito Cachimba, ese rock con toques andaluces moi divertido, que os vin no Atlantic Fest en Itamal. Gracias Roy Ivanjo polo follow, moitísimas gracias, que non sei por que non me saltou a alerta, que non me salen as alertas, moitísimas gracias. Eso dicía, Derby Motoretas, Burrito Cachimba, que con ese rock andaluz moi chulo. Miguel Costas, que é toda unha lenda da música, pouco que dicir, non é algo que a mí me motive ver, así vos lo digo, non é algo que a min a priori me chame moito a atención ver a Miguel en directo, pero bueno, nunca está de más. Non me chirría que este no cartel. O sea, a priori prefiro, por exemplo, a Miguel Costas este ano que o ano pasado Ramoncín, teño que dicir. BMA, que é a banda de música de Arzúa, a banda de música de Arzúa, xente que a xente está en redes no Instagram. Había certo cabreo porque está en o Benres, porque o ano pasado creo que estiveron, creo que foi o sábado, rollo 2 da tarde, 3 da tarde, que sí, máis ou menos. Joder, a banda de música de Arzúa fai versións, toca cancións de películas, toca cancións de grupos coñecidos e montaron un show tremendo, sempre están todos os anos no Festival de la Luz. Joder, é raro que estén o Benres, teño que dicir, porque polo ambiente, porque moveron, o sea, o ano pasado eu flipei, porque actuaron no escenario, no segundo escenario, non no máis pequeno, pero actuaron no segundo escenario, e flipei ca cantidad de xente que moveron. O sea, foi unha auténtica locura. Despois Lontreira, outro grupo que está en todos os festivais, pero un grupo que personalmente considero que van en liña ascendente, que van pulindo moi ben o seu show, e pode ser un, non sei se comezo de festival, eu supoño que empezarán eles o Benres, será un dos primeiros grupos en tocar o Benres, pero van a montar aí un campo da festa ben curioso. JTX Band e o Val das Mouras, recoñezo que non podo dicir nada, non podo dicir nada deles, non os controlo, non tiven tempo tampouco de escoitalos, pero sempre mola, ves? Eu sempre vos digo, non, que o Benres, que a mí me gusta ir aos festivales, perdón, a descubrir grupos, que me gusta escoitar as cousas que non coñezo, e o Benres xa teño dous nomes que me interesa ver para, bueno, para coñecer e saber ben o que fan. E o que vai a ser o peche da xornada, que a grandísima señora DJ, unha DJ que fai unhas sesionacas da hostia, no Surfing Direct, por exemplo, no FIF, auténtica, moi guai o asunto, e pode estar ben. O sábado, xa vedes, sábado 24, locura de artistas. O sea, vamos a ampliálo porque o sábado é tremendo o que hai. Luz Casal, a anfitriona que este ano vai se subir ao escenario, Orquesta Mondragón e o Bus, pois dos máis míticos. Teño máis ganas de ver
A Orquesta Mondragón, que é o bus non é que me chame moito, bueno, non é que non me chamen, pero en certa maneira sí que teño curiosidade de ver ao bus, En certa maneira sí que teño curiosidade de ver ao bus, porque, non sei, non pagaría, lóxicamente, por velos en directo, pero mos vas a poñer aí, depende a hora que toquen, pois te lo compro. Falábamos antes de Fillas de Casada, non? Aí están outra vez tamén presentes no cartel. Elliot Murphy non coñezo, non controlo. Elliot Murphy non controlo. Sara Socas, non sei ti que dirás, Volk, pero teño ganas de vela en directo. Teño moitas ganas de ver a Sara Socas en directo. Vou ver tamén no 13 Rois, que está no 13 Rois a semana despois, precisamente deste Festival de la Luz. Vai estar. Pero teño curiosidade. Eu mismo, eu a min se pensar a Socas a Coruña, por exemplo, se ven actuar a Coruña, non creo que pagase por vela. Non é un artista polo cal eu me arriscaría a pagar unha entrada. Non é a priori algo que eu diría, va, pago. Pero, sin embargo, eso, mo traes aquí, mo pon nun festival no que eu xa vou a ir e vou a estar ali para escoitala. Que non me mola? Pois a outro lado é pista. Despois ves Malla, unha das bandas que máis ganas teño de ver. Xa vos puxen aquí algún día música deles e creo que un rollo así rock bastante curiosiño, pop rock interesante. Familia Camaño, que van a romper España, van a romper o Festival de la Luz. Míticos onde os haxa e un dos directos máis divertidos que vin eu en canto a grupos en galego. Fan un directo moi divertido. Cool Nenas, as DJs, non sei se Cool Nenas as vechedes algunha vez, xente, pero seguramente pechen ou estén nun das últimas situacións, é moi guai. Paula Cops, que me parece unha das voces ahora mismo en España máis interesantes. Que tal, Grandy? Como estamos? Moi boas. E teño moitas ganas, mira, teño moitas ganas de... Despois vos vou poñer algunha canción, xente, despois vos vou poñer algunha canción. Despois, Ruxe. Vos podes creer, xente, que Ruxe nunca os vin en directo? Nunca vin a Ruxe en directo? Non tiven a ocasión. E teño unhas ganas locas, de velos, porque nunca os vin, e é como que me falta. Creo que sabes, é como que hai que facer checks, non na túa lista de grupos que ves en directo, e creo que a Ruxe é obligatorio, aínda que non che mole moito a súa música, creo que é obligatorio. Falamos agora de rap, de Fillas de Casanda, pero que a música galega chegou a onde está en gran parte por grupos como a Ruxe, que reivindicaron, que cantaron e que fixeron camiño, porque ao final se chega onde estamos agora porque fixeron camiño. Terrae que fan un rollito tamén electrónico, fusión con música de raíz galega, con música de raíz africana. Estiveron aquí na Coruña, no noroeste, non puiden ir a velos e teño moita pena de non ter podido ir aquí a velos en directo, pero tamén pode ser unha sesionaca moi guai. Pinta que son dos DJs enmascarados, que van enmascarados, van con banda en directo. Para que vos fagades unha idea, o concepto DJ banda en directo se asemeja a Bayuca, pero o seu estilo non ten nada que ver a Bayuca. É algo completamente distinto. Despois esta chica sobresalto, Mayalen, que di aquí, Volk, difundiunos Gran Purismo fai pouco, un rapeiro old school de Par de Conde, Ourense, que ten temas con violades del verso e todo que vive en Suiza e anos. Aterrai. Ah, vale. Mola, é que eu creo que Terrae é das propuestas máis interesantes que hai no cartel, e creo que Terrae pode ser, despois vos direi as miñas apuestas. Pois aquí na Canle Volk falamos deles. Bueno, claro, igual son as. A priori son, bueno, claro, que non o sei que te falar. Aquí non, bueno, son DJs. E creo que pode ser o que máis sorprenda ao público. Dicía, Chica Sobresalto, teño moitas ganas do directo de Chica Sobresalto. Vine no Son do Camiño ano pasado, e creo que o seu directo nun festival como este pode ser moi interesante de ver.
pode ser moi interesante de ver, porque creo que a súa música vai moi guai para este tipo de festival. E se ides ao Festival da Luz, xente, se algún de vos que estés vendo isto vai ao Festival da Luz, da igual a hora que toque, porque o sábado empeza moi temprano a música. Da igual a hora que toque, ide a ver a Chicas sobre Salto, porque vos aseguro que vos vai a gustar e ides a disfrutar dunha maneira absolutamente increíble. Igual que Gilipollas non os vi nunca en directo. A Gilipollas descubrinos fai pouquiño, tamén pinta interesante. A banda de Balbina xa máis para é que, buah, sabes o peor? Que o de Gilipollas non me esperaba a música que fan e ojito, que tamén ten un directo, mola máis a voz do cantante, mola máis do cantante. Está bien, está bien. Van de Balbina que xa é máis para neniños un pouco máis, quizáis para público máis infantil, pero moi guai. Monboy. Monboy que eu creo que joder, Monboy, deixadme mirar porque Monboy sacaron aí atrás unha canción que se meteron un pouco no rollo reggaetón, o sea, non, perdón, no rollo reggaetón no rollo autotune, e creo que non sacaron nada máis, ou si chegaron a sacar algo. No, sacaron Último Baile, sacaron o tema Último Baile. Que tal, Puskis, como estamos? Moi boas noites. Sacaron Monboy, Último Baile, non publicaron nada máis. E me parece, bueno, non raro, pero joder, parecía que iban a irse cara a un camiño de música moi interesante, moi diferente ao que estaban a facer, e quedaron aí como bueno, descansados, apartados, e non sei, teño ganas. Despois, Maximiliano Calvo, descoñezo por completo o que fai, sentíndolo moito, descoñezo nada, non sei o que fai, pero haberá que ir ali a descubrir, por suposto. Non insultes a Maxi, bro. Tío, eu era calvo antes, vale? Eu era calvo, agora non son calvo. Pois mira, Maximiliano Calvo, si é calvo, xa está. As cousas como son, punto. Eu teño barbas, a min chámame el barbas últimamente. Pois xa está, Maximiliano Calvo, é o que hai. Gin Tonis, que fan versións, é un grupo de versións, creo, que só é un grupo de versións. Cando anunciaron, estiven bichando e diría que é de versión solo. E depois están Santiaguiños de Boi Morto, DJ Nayan Boy, que son un complemento perfecto para este día. E ollo, xente, porque si o sábado 24 vos parece que a hostia, atención ao domingo 25. O sea, flipade o puto domingo día 25 o que hai. Atención, xente, ao que hai o domingo día 25, porque temos o mismo, outra vez, música de raíz, bandas emerxentes, bandas que están dando moito, cosas moi guapas. Domingo día que, perdón, o domingo que vai despois do 24. Busquis. Bueno, pois están como botaba de menos a Puskis polo chat, Como botaba de menos a Puskis polo chat. Mago de Oz. Mago de Oz a min agora mismo non me apasionan nada. Creo que a etapa moderna de Mago de Oz non lle fai justicia ao grupo. Creo, a priori por grabacións, que a voz do cantante, creo que se chama Rafa, o que está agora, non me cunde tanto, non sei, non me parece mala voz. Creo que Rafa saliu bueno, estivo en La Voz, creo que foi. Creo que non ten mala voz, pero non sei, non me gusta moito, pero oye, vou estar ali, vou estar en Boi Morto, pois vamos a ver a Mago de Oz. Absolutamente, sí, claro que sí. Vamos a cantar Festa Pagana, por supuesto. Los cigarros, xente, non fumedes. Vale, los cigarros, xente, non fumedes. Vale, por favor, vos lo pido, non fumedes. Deixademe todo a camín, non que tampouco fumo, pero non fumedes.
Eh, é dos grupos que teño moitas ganas de ver. Tamén creo que teñen un rollo moi potente. El Kanka, que o vin o ano pasado aquí en María Pita, e flipei por completo, xente. El Kanka ten un directo... Mira que eu non era moito del Kanka. Eu escoitaba el Kanka en casa, o teño na playlist, en algunha playlist, e non era tampouco o que máis escoitase, pero despois de ver o directo, moi interesante. Creo que aparte é un artista que pega moi ben no Festival de la Luz. Pega moi ben. Despois está 21, é posiblemente o top 3 de grupos que quero ver o domingo, porque quero ver a Capital Boscofa, a Grande Amore e a 21 por riba de todo. Creo que quero ver sí ou sí. Eh, eh, o ano pasado vinos en Lugo. Será 25 se é o domingo porque 21. Joder, Pusquis, como te quiero. Vinos no Caudal e flipades a potencia que ten esta xente. O sea, flipades a potencia que ten esta xente. Se nunca os biches en directo, e volvo a repetir, e ides ao Festival de la Luz, ide ao concerto de 21. Ide ao concerto de 21. Igual que tens que ir a Ortiga, la verbena de Ortiga, ca banda que leva agora mismo, cos ventos que leva, vino no Náutico de San Vicente, é moi guapo. Marlena, salidas do Benidorm, bueno, non salidas do Benidorm Fest, xa facían música antes do Benidorm Fest, pero unha das sensacións do Benidorm Fest, este dúo que pa min teñen cancións moi fresquiñas, cancións moi de verán, cancións moi disfrutonas, así que vai estar guai. Grande Amore, que dicir Grande Amore? Festón. O sea, Grande Amore vai a ser o festón. Imagino que será o peche ou un dos peches do festival, por tipo de música e por directo. Camaño Meixeiras, que estiveron tamén aquí na Coruña, non as puiden ver, todavía non as vin en directo, e teño moitas ganas de verlas en directo, porque me parece que é pura dulzura e puro talento o que fan. E eso. Chris Barron. Sí, Puskis, Capital Boscov. Sí, señor, Capital Boscov. Aí están. Chris Barron, non coñezo. Outro nome a descubrir. Arritmia. Creo que Arritmia. Barron y cuenta nueva. Ay, como estades hoxe, por favor? Barron y cuenta nueva. Misma, como estades hoxe, por favor? Que vengo sento mal tempo, por favor. Arritmia, creo que van a estar ao mediodía ou en hora, así un pouco tal, e teño ganas de ver como vai a funcionar o seu show. Creo que pode estar guapo, creo que pode sorprender. Creo que Arritmia, home, non creo que sexa acústico, non creo que sexa acústico, vamos, non creo, pero o que sei. Pero pode estar guapo. Creo que... home, non creo que sexa acústico. Será cañero. Eu creo que vai a ser... Porque, por exemplo, ano pasado, ao mediodía estiveron Heredios da Cruz, e creo que vai a ser na súa... Eu aposto que a Arritmia van a estar na hora de Heredios da Cruz. Hora potente de antes de comer, e desos directos para dicir, veña, vamos a activarnos que queda por diante moito día. Hammond York, chiste non é feito polo chat, chámanse así Hammond York, e ollo Capital Boscov, por favor, a miña aposta por riba de todo deste festival. Capital Boscov, vinos en Santiago fai pouco, o seu directo cada vez xa é mellor, pero é que sonan de putísima madre. Ollo, atención a eso, atención a como van a levantar o Festival da Luz, e creo que vai a ser deses grupos. Eu creo que Capital Boscov creo que vai ser desas actuacións que a xente vai a salir do festival dicindo, joder, esta peña non os coñecía, pero agora os quero ver en todos os lados. Teño esa sensación. Suzuquiños, que creo que algo máis para... creo que de música tradicional, se non me equivoco. Perdón, creo que é música tradicional.
me parece, estuve tirando un triple, agora comprobamos unha cousa. Despois a Banda Cultural de Salceda e Satélite Salitre, que creo que tamén van facer unha foliada. Creo que o de Satélite Salitre con Suzuquiño, se non me equivoco, cunha foliada. O sea que guai, que guai. Me mola moito o festival, me mola moito aquí está, perdón. Me mola moito o festival, me mola moito como está, e xa vos digo, quedan cousas, quedan cousas por anunciarse. Quedan cousas por anunciarse e creo que van a sorprender moito, pero atención, porque aparte de isto que vos dixen, hai aquí está. Hai outras cousas que non salen nese cartel que tamén creo que vexades porque, bueno, aquí hai cousas que se que salen, pero por exemplo, o sábado 24 vai estar Peter Pan e Brais das Hortas, que concerto pack infantil, porque o Festival da Luz, xente, non sei se algunha vez fuchedes, pero o Festival da Luz, creo que este ano vai volver a ter 4 escenarios, me parece. Ten unha zona infantil, con xogos e con animación para nenos, o cal me parece un acerto, unha zona moi amplia, con palomitas, ten un palomitero ali, que eso me parece moi chulo. E vai estar ali Peter Pan e Brais das Hortas, co seu concepto pan infantil. A Gin Tonics xa os vimos no cartel, pero tamén o sábado 24 vai haber monólogo de Víctor Grande, tamén toca guitarra, pode estar guai. Víctor Grande, colega, o coñezo, fai moito tempo que non o vexo en directo, pero é moi grande, valga a redundancia. E tamén vai haber unha muiñada de Galeatro, tamén vai estar aí. Vai estar guapo, vai estar guapo. Así como dato, tedes no Instagram, vos a poñer no chat, se queredes, no Instagram hai un sorteo que está activo hasta este sábado 17, un sorteo de 2 experiencias dobles do Festival de la Luz, o sea que unha noite nunha casa rural, entradas dobles e merchandising de regalo, acudid ali e pouco máis. Xa vos digo, o sea, para min creo que é un festival moi interesante, creo que é un festival que... Mira, falamos por exemplo do Son do Camiño. É un festival no que se vai a vivir unha experiencia máis alá da música, pero no cal a música ten toda a importancia do mundo. Porque o ambiente é moi sano, mola moito ir ali, está cheo de familias, está cheo de familias con nenos, xente maior, xente xoven, hai unha zona de acampada ben chula, unha zona para autocaravanas, teñen ali un parking para que podes deixar o coche moi amplio, as barras, cantidade increíble de camareros, por lo menos o ano pasado, e unha zona para comer moi top, con moita variedade de comida, moi interesante. Oye, que isto xa digo, dentro de 2 semanas, 23, 24, 25 de agosto, joder, xente, mirad o precio. O sea, todo este cartel son 20 euros, vale? O sea, 20 euros o abono, entradas de un día, 15 euros cada día, pero que si de esos 3 días son 20 euros, que está regalado. O sea, este cartel por 20 euros é un auténtico regalo, porque ademais, e isto é o que máis me gusta, é que é benéfico. O sea, a entrada é benéfica, vale? O sea, porque aparte non hai un beneficio, non hai un enriquecerse. Os cartos das entradas e os abonos a final de festival sempre os donan para asociacións da contorna, da zona de Boimorto e demais, e sempre para unha asociación, sempre unha asociación. Esta non sei cal é, non sei se xa está anunciado cal é, pero o que gañan se dona. Co cal, vades a ver música, vades a ver a Gaela, moi boa Roy, é para a Gaela. Joder, pois mira, é que isto é guapo. É guapo e por eso, coño, a mí me sorprende e me jode que non este todo vendido. Me jode que non este todo vendido. Pero bueno, quedan todavía uns días e oye, espero que haxa bo ambiente, porque aparte de eso, joder, apostan por
por proxectos de aquí, traen cousas de fora, traen cousas que non son tan fáciles de ver aquí en Galicia ou que non son tan habituales e oye, un aplauso moi grande. Non, non, pero non digo que sexa malo ou que non teñan feito, joder, porque non poño esa. O que non fagan sold out. De feito, posiblemente ata en parte sexa bo, non? En canto ao ambiente. Pero jode porque que son 20 pavos, joder. É que xa vos lo digo, tíos. Eu se do cartel solo quixera ver. Eu solo quero ver a Arritmia, a Fillas de Cassandra, a 21, a Grande Amor e a Capital Boscov e o resto me dá completamente igual, pago 20 pavos polo abono. Xa está. O sea, sabes, porque ti ahora mismo a Capital Boscov dentro duns anos por 20 pavos igual non os ves. Ou 21, 21 van vir a actuar a mellor a unha sala e 21 xa costa o abono 30 pavos. Entón, sabes? Joder, pois paga 20 euros, coño. Outra cousa que non poda, sí, claro. Pero, vamos, para min é regalado. É regalado. Pero bueno, a ver como queda o asunto, a ver cuánta xente hai. Eu xa vos contarei porque vou a ir e xa vos contaría a ver que tal a experiencia e teño intención de feito, me molaría facer como un blog do festival este ano. Porque aparte, non sei, me molaría facer aí un par de vídeos diarios. Non sei se publicados no mesmo día ou publicados a posteriori, pero facer un vídeo de cada día contando un pouco a experiencia, contando os grupos, como foron os concertos, ensinando aquelo, porque aparte hai un mercado. Que non vos dixen. Porque aparte da música, hai esto tamén. Hai isto. Hai unha zona de artesáns, todos estos artesáns que están ali para ensinar e vender os seus produtos. Hai un mercado feito pola Deputación da Coruña. E despois hai produtores, aquí vemos os produtos que vai a ver. E creo que tamén é outro acerto, porque, oye, das espacio a que a xente poida ofrecer os seus produtos que seguramente moitos destes artesáns ou algúns destes produtores pois igual non chegan a moita xente e están ali. Aparte está guapo, tal e como montan este mercado que monta a Deputación da Coruña e tamén creo que doutros dos grandes acertos. Vale, pois este é o Festival da Luz. A ver se vos vexo algún por ali, molaría.